Hay foto vídeo. Todas as autoridades que estades aquí presente, Diputación, Xunta, a todas as veciñas e veciños de Foz e a todos os visitantes do San Lourenzo. O Museo de un focense comprometido con Foz desde o posto que ocupaches. Un auténtico difusor e impulsor da Mariña luguesa e disposto sempre a colaborar en todo aquilo que se che pediu, mesmo neste pregón. Moitas gracias, Juan Carlos. Grazas, por tanto, alcalde, grazas, corporación, gracias a todas as autoridades aquí presentes, que nos honrades coa vosa presencia. Gracias polas túas verbas inmerecidas, en calquer caso, pero bueno, aquí estamos, e evidentemente non hai máis que facer. Ben, queridos veciños de Foz, residentes e asistentes en xeral a este acto, estou totalmente convencido que se pensades como a min se vos digo que a mellor verborrea deste xeito é aquela que non pasa dos 10 segundos. Pois imos aló. Vamos facelo breve para empezar as festas rápido. Viva o San Lourenzo! E vos decides viva! Viva Foz! E vos decides viva! Pero forte, que empecen as festas e vos decides xa era hora. Agora viñan os aplausos e logo vámonos todos de troula. Acabouse. Bueno, pero bueno, xa sei de que estades desexando que isto termine, que isto remate, pero xa que vos molestástedes en vir ata aquí, e tal como lle prometín ao alcalde, vou vos pedir que me aturedes un anaco e aproveitar esta ocasión para rememorar, ou se preferides reivindicar, toda unha xeración de focenses que se me antollan como os auténticos piares do Foz que hoxe coñecemos. Sempre lembramos os nosos antergos máis remotos como o fundamento histórico do noso povo, e aos bravos e afanosos mariñeiros e labregos como os cimentos da nosa sociedade. É verdade, é certo, é así. Pero eu hoxe aquí quero destacar os primeiros anos dunha chea de mulleres e homes continuadores dos que cimentaron os anteriores a nosa vila e que foron, andando o tempo, o verdadeiro e fornido armazón do Foz dos nosos tempos. De quen estou falando? Da xeración da década dos anos 50 do século pasado e a súa contorna. Seguimos tamén a década dos 60. De antemán, a todos eles, les quero pedir desculpas por utilizar os seus nomes e incluso cariñosamente, xa o vades saber, os seus alcumes, os seus apodos. E aínda que quedarán involuntariamente algúns por mencionar e outros, por desgracia, xa afinaron, creo que así defínese con os nomes que se define moito mellor esta época, xa que eles e elas serán, como dixen, os verdadeiros protagonistas da gran transformación da nosa vila que nos levou aos tempos que corren. Se me permitides facer de narrador, todo empezou aló polas primeiras semanas do ano 1956, cuns berros de bebé, os meus, na tenda do 95,
na rúa do Alcalde de Mañón, ali cerca de preto da praza e da botica, foron tan escandalosos os berros e duradeiros que o barrio estaba alporizado. Algunha mellor ou algunha de vos que era de Polalía de aquel entón sabe perfectamente o que estou falando. E a miña madriña Lola, moi devota ela, ofreceume a San Felicísimo. Era moi corriente eso, facerte a San Felicísimo, a que sí? E días máis tarde aparecí na revista Redención cunha foto no meu carrito. Desde entón, polo que se entendeu como unha intervención divina, un milagre, deixei de chorar. A razón foi moito máis mundana, como podedes comprender. Non me chegaba a leite que me daban e houbo, sinxelamente, que complementala. Pero, claro, entre as beatas e as amigas do Rosario, que eran moitas en Foz, quedou aquilo de que sobreviví polo milagre de San Felicísimo. Todo empezou con un milagre deste tipo, mirade tú. Bueno, aos 4 anos daquel milagre comenzamos primaria no Martínez Otero. O noso mestre era o bonachón pai, moitos de nós que estamos aquí os recordaremos, don Bonifacio, panza que tiña el, era moi bonachón, que nos distribuiu pola aula con pupitres, acordádevos, pupitres de madeira e tinteiros de porcelana, e proporcionounos pizarras e pizarríns que guardábamos debaixo do mesado. Ali coincidimos, quizáis por primeira vez, entre outros, Lito Candia, Pepe Rivera, Fanego, Eugenio Niñe, Manolo Leitón, Nacho, Manolo Teijeira, Antonio Núñez, Normando, Paquito do Bahía, Chipi, Óscar Pardiñas, Antonio Domínguez, Martínez Domínguez, que está aquí presente con nós tamén, Veiga, Reinaldo, Tapia, Choriciño, Máximo Reija, José Luis Marciano, Pedro López Oroza, Pirriquitilla, Enes, Juanciño, Muiña, José Juan Barreiro, Tristán, Cotarelo, Chipilín, que tamén anda por aí, Roberto, Blasco, o Vikingo, o Conicha, Montavaro, Pedro Pedrolo, Perro Chico, Pedro Chinchón, Milito, Caxé, Pedro do Campo, Argimiro, Pitagorín, Jamones, Daniel, Totelo, Canel, Pablito Fernández e outros máis eu, ao que máis adiante a min, alcumaríame o Raxo por aquilo do apelido. Coincidindo máis ou menos no tempo, no feminino, Colexio do Pilar, cursaron os primeiros estudos Yolanda González, Anemiren Jaureguizar, Aurora Oroza Tapia, María Félix, An Maldonado, Angélica Lirinéciga, Castiñeira, Loli Quelle, Ángeles, Mari Carmen Anlló, que tamén anda por aí, María José Eijo, Mari Carmen Fabeiro, Celia, Mari Carmen Mañente, Loli Mera, Rei, Mari Carmen Fernández, que tamén está por aquí, Finita, Marisita, Ana de Reinaldo, Mari Carmen da Peala, María Eugenia Laje, a Reimunde, Marita, Reme, Rosita, as de Rouco, entre outras. No tempo de lecer, entretíñanse xogando a pateza, xa sabedes, é dicir, pasando cun pé no chan un trebello plano de cadra en cadra. Tamén a saltar a corda, ao pano, etc., non? Pero de seguro que ollando de reollo
para as colegas maiores que elas, como Gloria Conde, Pili da Coruñesa, Mari Carmen de Esperanza, Elena Beltrán, Loli Alonso, Dolores Rey, Susita Martínez, que tamén está por aquí. Agora era Doña Susa, pero en ese momento era Susita, para todos. Pachó e algunhas máis que lle servían seguro de inspiración. Eran as maiores. Volvendo Martínez Otero, nas clases de Don Bonifacio, ou de Don Fernando, ou de Yusi, acordádevos desto, cando tocaba o timbre saíamos escopetados para gozar do recreo. Había que se dedicaba a xiringar aos demais coa auga da fonte, vos acordades? A xogar ao guá, é dicir, un burato na terra onde había que meter as bolas, que podían ser cristalinas, acerinas ou simples canicas de barro. Ou o manro, é dicir, cando había que meter as bolas nun círculo. Había varias historias, varias formas. Pero unha boa parte de nós escrutábamos cada movimento, igual que facían as rapazas, nós tamén. Escrutábamos cada movimento dos compañeiros maiores, os maiores, é dicir, os nosos ídolos, quenes en boa parte xogaban ao fútbol nos dous campos de terra dos que dispoñía o colexio. En este alto escalafón, estes maiores, estes ídolos nosos da nosa quinta, situábanse, por exemplo, Ico Leitón, José Ramón Neira Ocasa, Crisanto Neira, Jesús da Ramallada, Vilucho, Siso, Ramón García Turrito, Antonio López o Raposo, Incera, O Chícaro, Teixeira, Carlos Conde, Sinito, Justo, Pernas, Cartoi, Serapio, O Parral, Antón Gasolina, que tamén anda por aí, O Pedrolo, Paqui Baldo, Kiko, Fernando López, Raúl de Veiga, Antonio da Xastra, Fernando López Ranro, Xona, Titite, Roberto Canalejas, Papagayo, López Fiallega, O Chinchón, Xesús do Breogán, Chingla, Anlló Tresvés, Rouco, Cascarelo, Nécega, Oroza, Lestigá, San Paíño, Salvadorito Fernández, Pedro Marful, Martín Otoleirán, a Pedro vino por aí, Martín non sei se chegou, que me perdone, pero este era o alcumbe que tiña. Chus Mari, Tito Rivera, Rafael Marful, Eliseo Oroza, Tatino, o artista, ou Miguel Tapia, entre outros moitos. Iniciada a década dos 60, tanto mozos como mozas estábamos en plena efervescencia, evidentemente. Elas moito máis avanzadas que a nós, polo que souben máis tarde, intercambiaban pareceres e preferencias sobre o panel masculino que tiñan ao seu alcance. E todo de forma moi intelixente, sen deixar de respetar, a lo menos aparentemente, as formalidades imperantes. Pola nosa banda, dedicábamos a xugar ao aro, a ir ver o coche de Zazarazá, non sei se vos acordades, cando aparcaba na Rúa Mariña, a de partir con amigos o futbolín ou o ping-pong no Pascasio, a ver, seguro que vos desto tamén vos acordades, a serie Bonanza ou o concurso Cesta e Puntos no colexio Martínez Otero, a facer algunha que outra trasnada no mercado dos martes ao que viñan os autobuses de Morán cheos de galiñas e outros animales en departamentos acristalados, ou na Vaca, a ir ao cine e comprarlle o colar de castañas ás pecherenas, ir en procesión de dous en dous e collidos da man dentro do colexio ata a igrexa, e ali era obrigatorio
era obligatorio confesar os pecados da semana. Así os curas sabíano todo de nós, claro. A xogar ao patapá, é dicir, aos policías e ladróns, o que nos permitía coñecer polo miúdo cada recuncho do noso barrio. Ou xogar a saltar ao caballito, acordades? É dicir, poñerse en ringlería e saltar apoiados coas mans nas costas do que apandaba mentras cantábamos aquilo de a la una anda mi mula, a las 2 los relós, a las 3 Santa Inés, a las 4 San Ignacio, a ver como seguía, a las 5 pego un brinco. E aí, acordádevos, dábamoslle unha labazada co pé dereito no cu ao que apandaba e logo case sempre caíamos a rolo. Pero tamén facíamos de monaguillos. Sí, tamén había esa disciplina. Lembro no ano 64, meses antes de facer a primeira comunión, acompañar ao meu amigo de alma Pirriquetilla á igrexa para axudar na misa ao cura Don Amador. Pero nós íamos sempre media hora antes, aproximadamente. E na sacristía arramplábamos coas fórmulas sen consagrar e dábamoslle conta a un vasiño de viño doce para misar. Nunca ninguén se enterou, pero nosotros seguimos facendo. Xa por casi todos cumpridos xa os 8 anos, xa 8 anos, e seguindo a estela dos máis maiores, por suposto, os nosos ídolos, as dúas actividades por excelencia eran o fútbol e as liortas territoriales. Xa fora, no primeiro caso, xa fora pola mañá ou polo serán, os dous campos de terra do colexio estaban sempre cheos de mozos de todas as idades xogando ao fútbol. Ai, sí. En canto remataba o partido, chovera ou non, xogábase a que? Aos barrenazos. Ou non vos acordades desto? Aos barrenazos. É dicir, balonazos o máis fortes e salvaxes posibles contra os oponentes ou en seres. Foron moitas as paredes que houbo que reconstruir, un testigo, paredes e lámpadas e cristaleiras que arranxar por culpa desta disciplina. Que sí, que sí. Eran balós daqueles de fútbol de coiro durísimo que cando se mollaban, oh Dios mío, eran como cañonazos. Vos acordades, non? Pero non chegaba con xogar no colexio. Había unha liguilla ao ano entre os diferentes barrios da vila, con gran profesionalidade e evidente rivalidade. Ese foi o xermolo que deu lugar a grandes xogadores que logo participarían precisamente na historia do Clube Deportivo Foz. O das liortas, a que falamos do fútbol agora, o das liortas merece un capítulo aparte. Xa sabedes que a nosa vila ten diferentes zonas que obedecen aos nomes de a Praza, a Ribeira, Campo da Cabana, Isla Nova, as Casas Baratas, a Biela, a Rambla, o Castro, Fondós, a Patera, vamos, entre outras, non? A mediados dos 60, en case todas elas, organizouse unha panda de rapaces que tiña a súa sé nas chamadas cabanas. Eran unhas construcións moi precarias, localizadas, pois, unhas entre o millo, zonas boscosas ou ruinosas, xeralmente feitas de cartón e plásticos, onde nos reuníamos para falar das estrategias a seguir en diferentes ámbitos, pero por derriba de todo
na defensa do noso territorio de incursións dos clans veciños, por encima de todo. Ali guardábamos os nosos tesouros, que si tirafondas, que si matagatos, algunha publicación ou cromo picante tamén había, pero o que non podía faltar era a cajetilla de celtas ou geán, coa que en segredo afumábamos o interior da cabana. A nosa, a dos da praza, tiñámola instalada na terraza da casa máis alta de Foz por aquel entón, que era o edificio de Jeremías. E un día, cando viñamos de buscar máis cartóns de mobles Moreda, ollamos dende abaixo como estaba ardendo parte da terraza do edificio. Me cago en 10. Subimos as escaleiras de 5 pisos, subimos as escaleiras dos 5 pisos de 3 en 3 e con caldeiros de auga e farrapos conseguimos apagar o lume. Ninguén se enterou disto tampouco, pero pasamos las canutas, canutas. Lonxe de arredrarnos polo infortunio, fixemos outras cabanas, os da praza. Primeiro nun maizal e logo no monte. Aquí hai algún que poda acordarse desto. Esta derradeira, mesmo cunha estructura de ferro, xa era moi avanzada. Pero isto é outra historia. Unha das cabanas máis coñecidas era a do Curveiro. O Curveiro, aí abaixo, onde está ahora, máis ou menos aí, as piscinas. Ali xuntábanse os maiores. En varias ocasións vin a chusmar e a outros que estaban ali na cabana. A nos metíanos, os do meu na Oña Quinta, metíanos algo de medo, xa fora porque a banda dos propietarios, é dicir, os maiores, nos impoñía e non nos deixaban achegarnos, ou porque era un lugar moi frecuentado por Marrube. Vos acordades de Marrube? Un personaxe fantasmal e lúgubre daqueles anos. Ainda así, cada banda seguía coa súa actividade. E na defensa do territorio xurdían escaramuzas e conflictos que en moitos casos convertíanse en liortas, a veces fortes, pero que nunca pasaban perdón, da cordial rivalidade. Os da praza participamos en varias. Sempre perdemos. Agas nunha que tivo como campo de batalla a zona do Castro, ali onde está o letreiro de Foz. Foi tan rotunda a nosa vitoria que das varas de madeira rescatadas os inimigos, na panadería do Calexón do Seirrás, nos deran 3 pezas de pan do máis grande que tiñan. Menudo botín. Pero as cousas podían torcerse moito máis. Pobre de ti que te colleran preso. Lembro que nun recuncho vegetal do colexio Martínez Otero, os máis maiores, é dicir, os nosos ídolos, tiñan establecido un espazo dedicado á tortura. A tortura. Ali levaban os inimigos que cometeran faltas graves, que se adentraran no seu territorio sen permiso, que fixeran de espías, que foran acusicas na clase, cousas así, non? E mentras desesparcían aos inimigos, mentras desesparcían polas costas esa pelusiña ou fibra de vidro que collían do recubrimento das cubas da fábrica de conservas, que producía un picor urticante que duraba días, cantaban a coro unha e outra vez
o berro de guerra que máis ou menos decía así: malle, malle, mallega de tribu, cada quen aguanta o castigo. E volvía: malle, malle, mallega de tribu, cada quen aguante o castigo. Eso con as fibriñas. Pero cando menos os inimigos lle recitaban versos malsonantes, entre os que, entre outros, destacaba aquele de: cotroso, verruga, que mexa na cama e dice que suda. Era fantástico, unha época maravillosa. Xa nos 70 prodúcese un movimento xeracional. Os nosos referentes maiores adícanse a menesteres máis adultos. E a nosa quinta, xa na fase de adolescencia, convértese en ideario para a corrente que viña pisando forte por detrás. E quenes eran os que viñan por detrás? Vedes, no caso das rapazas, non podemos esquecer, por exemplo, a Pilar López Pérez, a Mercedes Rodríguez de Siso, a Luisa Castro, a Cruz Veiga Eiras, a Maldonado, a Aida Fernández, a Alonso Leitón, a Concha Nécega, a Marisa do Molinero, Pili, Celia, Núñez, a Mañón Laje, a María José de Chila, a Mari Carmen do Porto, a Nachelo, María José da Xastra, a Loli da Coronela, a Cruz Couto Aguiar, a Maribel, a María Oliva, a Blanca e Paloma Martínez, a Mariola, a Blanca Nécega, a Fuensanta e outras moitas máis. E por mencionar algúns dos varóns destes que viñan detrás de nós: Antón Niñe, Rego Rei, Ramalleira, Eiras, Culís, Oliver, Paleu, José Gil Teodoro, Francis, Javier Molinero, Juan, Suso de Juan María, Juan Ramón Fernández Pacios, Luis Núñez, Beni na Funcional, Angelín Fernández, Maldonado, Xuxa, Marcos e Moncho de Chila, Anxo da Biela, Tutito Matero, Paco Rivas, Galiña, Antón Reija, Titín, Humberto Fernández, que nos acompaña hoxe aquí, o Monqui, Pepe e Pablo da Coruñesa, Pepiño de Serapio, en fin, e moitos máis. Pola nosa banda, na nosa quinta, considerábamos xa infantís. Claro, moitas das actividades realizadas hasta agora. Moitos de nós queríamos preparados para iniciar unha senda máis profesional. E así foi que no ano 73 pasamos, algúns de nós, a formar parte da plantilla do Clube Deportivo Foz. Xunto con isto, casi todos compartíamos a delicia dos bailes do Bahía, coas famosas cancións, os acordades daquela época, La Escoba, Chica Yeye, o Guantanamera, e moi especialmente as festas do San Lorenzo, onde as orquestras interpretaban Te estoy amando locamente, Un rayo de sol, El baúl de los recuerdos, Las flechas del amor, Un beso y una flor. Que ben o pasábamos con estas cancións. Libre, de Nino Bravo, Eva María, Borriquito como tú, e moitas máis, non? Que ben o pasábamos con estes bailes e con estas cancións. Efectivamente, o San Lorenzo, esa fecha, ou esa festa que según as crónicas celébrase no noso pobo desde finais do 19, en lembranza do diácono da Igrexa Romana martirizado no 258, vítima das persecucións de Valeriano, era un dos acontecementos máis esperados ao longo do ano pola nosa quinta. A cousa comenzaba cun cadaleito. Cadaleito, un explosivo combinado de cervexa e coñá. E perdida a vergoña, internábamonos
entre a multitude que se apostaba ou bailaba na Plaza Conde de Fontao, moitos deles perseguidos polo güi-güi do sempiterno minero, íamos despois do cadaleito co periscopio posto, e cando atopábamos a candidata ideal case agochando a cabeza, pedíamoslle para bailar. No meu caso, o 90% dos intentos remataba en fracaso, pero non perdí a ilusión. Espoleado polo efecto do cadaleito, de súpeto encontraba algunha rapaza que se apiadaba de min. Bueno, tanto eu como os máis primeiro íamos moi mornos, me digades que non vai a ser, e se daba o caso logo apretábamos un pouco máis. A cousa consistía, sempre que houbera permiso, que se había que pedir permiso, vai a ser, sempre que houbera permiso, en non deixar pasar ningún soplo de aire entre ambos os dous corpos, a que sí? E ben contentiños que íbamos. Se ademais repetíamos, íamos para a casa todos alborozados e despachábamos rapidamente o banquete para voltar á festa. E si quedábamos para o día seguinte, nin que decir tiña, o éxito fora total. Pola miña banda, casi sempre me tocaba agardar ao San Lorenzo do ano seguinte a ver si tiña máis sorte, pero é ben certo que nunca perdín a esperanza. A partir dos 18, todos os colegas da miña xeración fomos definindo o noso destino profesional ao tempo que vivimos unha das épocas máis trascendentais da historia de España. Tal o falecemento do ditador, réxime de liberdade, converteunos en máis reivindicativos. Cada quen, dentro do seu espacio xeográfico, vocacional ou temporal, fomos proxectando as nosas ansias de democracia. A min tocoume a área de comunicación, publicando artigos de prensa, que, por certo, o meu primeiro artigo foi o 6 de agosto de 1936, no Progreso, baixo o título, precisamente, casualidade, Reflexiones sobre el San Lorenzo, 1976. Facendo outras cousas como curtametraxes de cine independiente e creando asociacións culturais para a defensa da nosa herdanza histórica e sociolóxica. Unha das máis comprometidas e representativas foi o Britón, legalizada o 18 de outono de 1976. Integrábana boa parte da rapazada da miña xeración, como Manolo Leitón, Antonio Martínez Domínguez, Juan José Barreiro, Ramón Candia, etc. E outros que se incorporaran á vila como Pepe Arnau ou se facían escoitar desde xaneiro do 77 a través da revista Amencer, como Chao de Zarrido, Xesús Parga, Xulio Cid, Bocelo, Eiras, Xavier Raballeira, Antón Niñi, Joni, Xosé de Socorro, Olimpia Pérez, etc. Ou participaban de actividades pioneiras como a organizada no Cine Cajeao o 30 de Nadal do 76 baixo a denominación de Primeira Mostra de Cine Galego. Era toda unha actividade moi vanguardista e moi reivindicativa. Mais, se me permitides, o Britón trascendeu pola súa defensa en contra da instalación dunha celulosa en Fazón. Como sabedes, os anos finais da década dos 70 na Mariña respirábanse aires de industrialización. Algúns dos proxectos foran a central nuclear de Xove e a fábrica que logo se construíu de Alumina Aluminio. Pero no concello de Foz queríase instalar unha celulosa. He de recoñecer que, en principio, había unha tendencia favorable entre a poboación, pero andando o tempo, os expertos e coñecedores puxeron sobre a mesa os atrancos e despropósitos que conlevaría a súa instalación. Esa situación púxose de manifesto o 2 de abril de 77 nunha primeira conferencia sobre a celulosa que
que se imparteu no Martínez Otero. Pouco tempo despois, no cine Cageao, ateigao de focenses, aínda maioritariamente favorables á construción, o Britón tivo unha intervención fundamental na muda da opinión por parte da xente. Presidida a reunión por un grupo de empresarios e técnicos da futura empresa, entre os que se atopaba o coñecido Pepe Mantequilla, como comisionado da asociación por levar os temas de comunicación, tiven que plantarme no esteario do cine preto da presidencia e ler un manifesto de varios puntos programáticos que, consensuados previamente pola directiva da asociación, deixaban clara a incidencia negativa da instalación desta planta xa non só para Foz, senón para toda a bisbarra. Por aclamación, despois desto, de case todos os presentes, o proxecto ficou rexeitado e con el, e para sempre, o tufo e a contaminación da celulosa. Se non vos acordades, esta foi a realidade. A partir de entón, a denominada transición abriu para toda esta nosa xeración dos anos 50 e a súa contorna, a que fixo posible o tránsito entre, baixo o meu punto de vista, o pizarrillo e a intelixencia artificial, toda unha chea de oportunidades que, contando con profesionais da medicina, da enxeñería, sanidade, labregos e gandeiros, tamén mariñeiros, expertos ferroviarios, xornalistas, arquitectos e constructores, químicos, inspectores, economistas, xestores, cantantes, restauradores, mecánicos, deportistas de élite, escritores, políticos de todos os niveis, empresarios e ata cronistas ou fillos predilectos, fixeron posible, a partir da cimentación dos nosos antergos, a vertebración e desenvolvemento sen parangón do pobo e concello de Foz e, por extensión, de toda Galicia.